non nos chama a atención o silencio absoluto do comité de empresa do Concello, ao de non nin valorar, nin criticar, nin pedir explicacións, nin ir á Fiscalía, nin facer nada respecto a enchufes, respecto a contratos a dedo, respecto a concursos feitos a medida, como tendes dito, non nos chama a atención. A mí sí me chama a atención bastante. Imagino, é dicir, todos sabemos os concellos, o personal están pactando cuestións que se refiren ao personal, a meter personal propio dos funcionarios, etc. Eu me imagino que ao mellor non se senten capacitados ou non poden, estou dicindo de maneira máis suave, pois transmitir a opinión pública cousas que están pasando ali, porque ao mellor tampouco poden ter acceso ás probas. O que si é certo é que dices ti é sospeitoso, claro, que é sospeitoso. Non quero dicir con eso que o sepan ou non sepan, pero creo que é sospeitoso. Está pasando cousas no Concello que afectan, pois, a ver, o ámbito propio de Vigo, e que parece que todo o mundo cala, non sei por qué, non sei por qué. E máximo agora que estamos, como digo, en pre-campaña electoral, pois hai veces que hai voces que salen por aí de algún sitio oscuro que sempre se atreven a publicar certas cousas, pero si hai un pouco de pasotismo. Eu diría que, coa excepción, polo menos do caso concreto dos funcionarios que se ocupan da atención a familias necesitadas, que haberá aproximadamente 2 meses e medio, xa denunciaron que non estaban disponendo de recursos e de personal suficiente para atender iso, e ademais que o ritmo de resolución e tramitación das axudas era ni moito menos suficiente, estaba moi por debaixo das necesidades que se ian presentando. Hai en xeral que non, pero a veces en concreto hai que sí. Eles estaba afectando a elas a nivel de baixas laborais, e ademais de estar, que se sentían frustradas por non poder decirle a xente que ten o seu trámite solucionado, etc. E iso crea un malestar dentro das traballadoras, claro, neste caso. Digo, de cara ás eleccións municipais, a Nova ten claro se vai votar con Esquerda Unida na lista electoral para as eleccións municipais, ou vai haber outro tipo de plataforma, ou de marea, ou que? Quer dizer, votar con Esquerda Unida... Non, vamos a presentar na coalición. Si vai ser unha coalición con a Esquerda. Imos ver, nas últimas semanas, ou casi diría que meses, mesmo xa antes do verán, a portavocía nacional de Anova, expresando o estado de opinión da Coordinadora Nacional, e, por tanto, o conxunto da organización xa fixo público que a aposta, é dicir, a determinación de Anova de cara ás municipais é apoiar todos os procesos de unidade nun sentido máis amplo. En algún caso xa nos temos referido a que somos partidarios de apoiar as plataformas de unidade en xeral da esquerda rupturista sin ningún tipo de exclusións. Pensamos que isto é necesario e imprescindible porque, como se viu nas nosas intervencións, e eu quixen facer fincapé niso desde un comenzo, o Partido Popular e o PSOE, aínda que se esforzan, por exemplo, onte, pero era desde un punto de vista relativamente casi disidente, houbo quen fixo declaracións un tanto fora de tempo agora mesmo, porque non había motivos específicos e inmediatos para facelas, pero retomando da hemeroteca e da memoria dos datos do pasado recente ou non tanto, declaracións e posicionamentos de narcotraficantes en relación co Partido Popular. Eso fai non me lembro exactamente o nome desta muller, da Coruña, do sector camanista, onte, non? Pero non parece que sexa a posición oficial do PSOE. É dicir, que para distinguirse
ou apartarse das prácticas de corrupción que lle son comuns, como dixemos antes, tanto o PP como o PSOE. A veces o PSOE, e eu creo que de forma non global e oficial, ten que referirse a cousas deste tipo, como a certas vinculacións máis ou menos colaterais ou algunhas máis visibles como a de Marcial Dorado ou o actual presidente. De quitando ese tipo de cuestións, no resto o Partido Popular e o PSOE son multicoincidentes. Son coincidentes, como vemos agora mesmo, no seu posicionamento respecto do que chaman eles o conflicto catalán. Son coincidentes respecto á monarquía. Son coincidentes, por exemplo, na lei do artigo 135, na reforma da lei do artigo 135, é dicir, na limitación do gasto público por mandato europeo. Son coincidentes en preservar os intereses das grandes empresas e dos bancos. Por lo tanto, frente a esa confluencia dos grandes partidos do réxime, o razonable é, o inevitable é que se produza unha confluencia moi ampla da esquerda rupturista, sin exclusións, tanto en Galicia como en todo o Estado. E por iso a nosa posición é apoiar as plataformas cidadás de base, as chamadas mareas neste caso. É dicir, con iso creo que estou respondendo que en Anova vemos que o espazo AGE, que foi moi útil no seu momento, de cara ás municipais, vai ser claramente desbordado e nos procuraremos que así o sexa, porque canto máis desbordado sexa, significa que máis unidade e máis amplitude no conxunto da esquerda frente aos dous partidos do réxime. Está, non? Se non tenes unha pregunta máis, de acordo.